Por certo, de feito, o fin de semana abrín o xogo solo para ver algúns textos destos que recollo ás veces. E a verdade é que o sea, hai algún texto que pasei de ler, sinceramente, parecía un tostón, pero sí que é verdad que algún, sobre todo, descripcións de inimigos sí que poden ser clave, al menos botarlle un vistazo, porque te podes enterar de como combatir un enemigo. Algunhas cousas, como suele pasar en xogos así, deste estilo, con elementos de texto así coleccionables, son para enterarte máis da historia, cousas así. Neste caso, pois é un pouco por ese, vai un pouco por ese camiño. Pero ao mesmo tempo, pois eu vin textos que directamente nin me daba ganas de ler. Non é que foran extremadamente largos, pero por exemplo, aquí en coleccionables, sabedes que agora non está todo marcado porque xa lle pasei. Aquí sí que se ve que, por exemplo, vemos enemigos. Non sei se aquí os puntos vermellos indican algo ou simplemente pola estética que ten o bicho. De feito, que hai unhas zonas como que lle alumbran, pero pode ser que sean puntos débiles do enemigo. Sei se sale, sí, posiblemente sí. Porque vemos aquí que hai zonas, serían como as zonas vulnerables posiblemente, non o sei. Pues estos sí que poden ser relevantes porque nos dan indicacións de como vencelos, non? Ou, bueno, pistas de tácticas a tomar, non? Neste caso, xa nos falan de que golpear a estes bichos, que xa o intentei e aínda así insistía, golpear estes bichos cos ataques a distancia, cos telepáticos, é inútil porque estes xa son especialistas en evitar ese tipo de ataques, cousa que xa se pudo comprobar. Solamente que eu a veces insistía porque pensei que era algo que non podían facer continuamente, pero sí que poden. Nada, aquí outros enemigos que tamén algunhas as descripcións pois van dando algunha que outra pista. E aquí pois pode haber algunha información de lore, algunha, bueno, cousas aquí de nada. Aquí o que cunde que hai, por exemplo, vídeos que nos saíron ao largo da partida que podemos volver a ver. É o mismo cos audios e outras paridas. Esos son detalles que a mí, por exemplo, me gustan porque hai xogos que non tes esa posibilidad. A mellor non sei poñer exemplos, pero bueno, hai xogos que directamente se queres volver a ler textos ou escoitar audios específicos, tes que a mellor ir aos puntos específicos outra vez, ou non chos deixan tan en bandexa, vamos. Non suele ser o sea, dase por sentado que os xogos hoxe en día non o fan. Bueno, non sei se se ve o xogo mellor, porque xa arranquei non DirectX 11. Pero bueno, non o sei. De feito, ese día que estuve lendo os textos, vin que este NPC se bugueaba dunha maneira bastante curiosa. Viñanda él e estaba aquí como trasteando con esto, e cando falaba con él aparecía, o sea, estaba aquí e non estaba como falando solo. Despois de repente aparecía aquí, pero cando lle daba X outra vez volvía a desaparecer, unha cousa extraña. Vale, o problema ahora bueno, non sei se dixe que leva unha semana sin facer stream, pero realmente son 6 días, pero efectos prácticos é case o mesmo. O que me refiero que xa non sei, ahora mismo a mellor non vou saber a donde dirixirme. Aquí igual me aparecen enemigos outra vez. Non sei se apareceron enemigos nesta zona. Just hold together a little longer. Vale.
Aquí está como cerrado, como si estuviera adrede cerrado. Por aquí sigo recibiendo dano, ¿no? É que esta zona non sei se xa estuven. Levanta o bloqueo interno con anulación manual de director. Esperad, vou poñer un mensaje aquí. O do GIS non sei como sonará en inglés, pero en español sona bastante turbio. Aquí, creo, non sei se xa estiven o venres pasado, o sea, no último stream, que estuven aquí parado sin saber onde tiña que facer, e a vista está que sigo co mesmo dilema. Eu creo que teño que ir por outra zona. Arriba hai zonas que están como ocultas, que ainda non examinei. Pasa que non estou seguro de si teño que ir por aquí. Ah, bueno, mellor sí. Mantenimiento central. Podo voy a la escoba. Hostia, voy a la escoba, rompe las portas de todo. Está dura. Non sei, pero se me abran. Ainda non me acabo de acostumbrar a que as portas se me abran solas. Escoitei un ruido aí. Van a aparecer enemigos aquí, ¿verdad? Sí, efectivamente. Que hay como zonas... What the fuck? No sé qué carajo pasa, pero está me vibrando o mando. É que non sei se debo estar aquí, para empezar. Non teño nin idea. Nivel 3, amigos. Enemigos de nivel 3.
vulnerable ahora. Sé que me iba a meter un escopetazo, no menos mal que solo atacaba con esa mierda. Ainda non teño permiso de nivel 4. Isto que ven sendo. Isto creo que non dá a ningún lado, verdad? Ou igual dependo de unha habilidade que non teño aínda. Vale. En resumen, por aquí non ten pinta de que deba... O sea, de que poida seguir siquiera. E aquí lévame a un ascensor. Que non sei se está habilitado, ten pinta de que non. Vamos, que por aquí non podo ir a ningún lado aínda. Yo non sei se son enemigos que están como... que non nos podo identificar ou porque son así realmente. Unha cousa super extraña. Pois algo teño que facer ali e non sei exactamente o que. É como que teño que ir a un punto específico e non dou con el. Terei que activar coller alguna destas mierdas. Anulación manual do director. É que se supón que teño que facer algo aquí, pero non teño nin idea do que.
Algo teño que facer aquí e non sei o que é. Vamos a ver se me di algo aquí. O bloqueo interno é unha medida de seguridade de emerxencia, evita que lles busque o equipo de xestión de desaparecido de Trench nos outros sectores. Lles decide entrar no sector de mantenimento para encontrar a anulación manual do director e así levantar o bloqueo interno. Coa axuda de Ati, Jess alcanza o sector de mantenimento, donde pode levantar o bloqueo. Axuda ao xefe de seguridade Aris a estabilizar o CSN e deter a sobrecarga antes de usar a anulación manual do director para desbloquear o ascenso dos sectores. Non sei quen era Aris. Igual teño que falar con Aris, entendo. Se vos digo a puta verdade, non sei ni quen era. Vale, podemos usar o teleport. Pero este creo que non é Aris, non? You know, sometimes I look around and I just think a desk job would be so... What exactly is the power plant? Listen, I only know what Salvador told me, but I know it generates all the electricity for the Bureau, and it's got 2 very simple rules. Rule 1, keep it below a certain rule. Oh, and 3... Sounds like... Oh, it's all part of the... Boas, Throwmaster. No, a voltas neste sitio no. Estou a voltas co donde acabei o venres. No último stream. Neste punto amarelo. Anulación manual do director. Que non sei que teño que facer aí. Levo... Pois prácticamente desde que empecé a partida. A ver, non levo moito tempo, pero... Non sei que teño que facer. Porque me di... A ver, levanta o bloqueo interno coa anulación manual de director. E claro, vamos a ver. Que chego ali rápido andando, mellor. Non sei que é máis... Bueno, non, é máis rápido facer isto. Carga rápido. E o punto amarelo está aquí. Pero xa estuve examinando toda a zona e non sei que teño que facer aquí, porque eu non vexo que teña nada que facer. Ningún botón que poida interactuar ou... E se veño por aquí, como que xa me salo da zona, entonces non sei se é que é en distinto... Porque xa temos falado de que este mapa a veces non axuda. Non sei se pode existir a posibilidade de que sea a un nivel de altura diferente. Non teño nin idea. Aquí van a aparecer enemigos cando me acerque. Aí están. Esta gente. Son mala persona.
estou, Mellor vou ben por aquí, non sei. Puntería no cu, Vaya hostia me acaban de dar. Ya quedan enemigos porque la música sigue en modo... Por certo, apareceronme antes nunha zona que explorei nova enemigos de nivel 3. Creo que vou ben por aquí. Non o sei. Ten pinta de que aquí. Anulación manual de... Vale. Tiña que vir hasta aquí. Efectivamente, o mapa non che axuda no máis mínimo. Senón que ainda che confunde máis. Vale, puntería no cu. Hostia, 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 hostia. Tiña unha bocajarro aquí. Que mancada, tío. Vale, aquí hai un punto de control. O mapa, confirmamos ahora que a veces se confunde, o sea que... Forces contain Fuerzas con bloqueo. a lockdown. Only be lifted by a directorial Solo un director override. pode anulalo. This is what we came here to do. Vale, non sei se é o ascensor hasta que me acerquei antes. Isto é unha cinemática pola pinta. Vale, anulación manual. That's it. Fala. The other sector should be open now. Vale, os outros sectores xa estarán Think a hora it's de time que I lle conte a told Emily Emily why por I'm que here. vin. Vale. I'll risk it. You two should get to know each other. Antes de nada, non sei se hai algo aquí que deba explorar. É que fixádevos que a anulación manual do director é onde estou agora. Pero é que parecía que indicaba outra zona no mapa. É que está moi mal indicado eso. A miña opinión, claro está. Aquí que é nivel 4. Vale. Hostia, aquí creo que é... Sí, aquí creo que é... Non sei se é unha zona que xa estive. Vou baixar e vou coller o punto. Sí, sí, é que está mal. É que claro, eu estaba nese punto onde está o teleport, xusto debaixo do texto, e mirando se tiña que facer algo aí, e dixen, non, aquí non pode ser. Douseme por seguir e mira onde fun a dar. Tan siquiera co punto amarillo, o cuadrito amarillo que había antes o puxeran na zona a que teño que ir. Pero bueno, da igual. A mellor o xogo xa che quere liar adrede para que digas, bueno, complícate un pouco a vida. En fin. Ao final,
En resumen, obligache a explorar para que des co sitio, porque non te podes fiar de donde che indica. Hope has asked us to document the hiss incantation. Vamos a ver que me conta Emily. Jesse, you made it. And you lifted the internal lockdown. Let's talk, Emily. Yes, of course. Wars. Listen, Emily. Screw it. Just tell her. Ahí vai. I haven't been completely honest. I have a younger brother, Dylan. When we were kids, we found an old slide projector in Ordinary's landfill. The slides created E que ora a cara vese lle mellor que doorways outro día. to other places. Bad things happened. Came through. That's all she gets. The rest stays locked inside. But we found help. Through one of the doorways, we met something. A being. A being. What kind of being? It's hard to describe, but she helped us. We managed to turn the projector off. The bad things that came through the doorways were gone. After that, your people came. Tried to grab us. I ran away. They got Dylan. I left him behind. Bureau agents took your brother? Yes. You covered it up. No one believed me. I just want to find Dylan. I've been looking for him ever since. Oh, eu pensei que morrera. What happened to the slide projector? It sounds like another object of power. I thought you took it. The Bureau. Along with Dylan. I've never heard of it. But around here, I assume everything's classified. You know, I looked into the Ordinary AWE case files after you mentioned it. Trench and Darling were both involved. A large area of the containment sector was reserved for it. The case hasn't been active for a long time. I have no idea if anything's still there. Can you tell me more about this being you found? Let's hope you two get along. She's been with me ever since Ordinary. In my head. She led me to you. I call her Polaris. What? As in a guiding star. Did Polaris know about the hiss? If she got you in here in spite of the lockdown, she's very powerful. Which may help explain your test results. Your readings are incredible, Jesse. Now, cross-referencing them with the database, I found 2 matches in Darling's old classified files. Unfortunately, I can't access them beyond the file codes, but one was P6, referring to a prime candidate for a potential future bureau director. This was logged years ago. Dylan. Is that Dylan? The other match is on something called Hedron, which must be connected to these Hedron resonance amplifiers somehow. All I know is that Marshall went to the research sector to secure the HRA production after the hiss first attacked. So, Marshall seems like our best lead on Dylan. I need to go after her. How can I get to the research sector? Use my keycard. The sector elevator will take you there. Vale, acceso a nivel 3. Marshall is the next step. What Emily told me about Ordinary, my powers being connected to things in the Bureau's past. I am so close to something. Do you feel it? Something's coming. We take turns to come for a visit. I helped you. You owe me now. And when time comes, Oh my god. I will come calling. Oh my god. Tétrico. 4 puntos de habilidade recibidos. Anulación
Misión manual, club tradicional. Aquí hai misións por todos lados. Venga, dalle máis. Busca a Marshall. What the fuck? Creo que o DirectX 11 vai mellor que o 12 neste xogo, non sei, intuyo. Polaris en arquitectura da AMD, será. A ver, hai moitas arquitecturas ou pezas ou tal que teñen nombres de, a veces, pues, de algunha persona recoñecida no pasado ou algunha cousa, pues, de astrología, outras veces de cousas varias. Aquí as texturas están cargadas neste caso, ainda que non sei se é un deses. Sí. Lagos, está bien. Ah, bueno, certo. Vale, pues teño que ir buscar a Marshall, que xa non sei se o mencionaran unha vez, pero sempre tiña en mente que era un tío, e pola pinta é unha tía. Ahora cando alguén di vaya machistada. Vale. Bueno. Hostia, ciudades italianas. Lol. Jessie. Eu sempre digo Jess. Eu aquí a Emily decía Jessie. Vale, vamos a ver. Non podo ver outra parte do mapa se non estou no outro sector. Igual, indo aquí. De todas formas, vemos que aquí aínda hai un montón de zonas que están totalmente sin explorar, que salen allí en negro. Arriba na zona superior, bueno, había unhas zonas que podía ir ahora porque... Vamos a ir aquí. Porque creo que habilitei os ascensores, entonces creo que ahora podo ir nesa zona superior. Pero non sei se teño que ir aí. A ver se ahora me indican algo. No. Igual simplemente hai que explorar para atopar pistas. Non o sei. Voy a distancia de enemigos. Los meus amigos. Creo que reventan solos ao acercarme. O que pasa é que non sei canta vida che quitan se che reventan na cara, pero bueno. Pedaces colegas. Aquí, que foi onde estuve explorando antes, que hai unha zona aquí que atopei enemigos de nivel 3. E por aquí antes estaba bloqueado, como vedes agora está a porta aberta. Esta é unha das zonas que acabo de desbloquear.
Vale. E a donde se supón que vou? Que hai 5 niveles. Pois vou ao sector executivo. Se teño que ir un a un hasta orientarme, vou aviao. Como sean zonas amplias. Aquí xa estiven, verdad? Sí, aquí é a zona do inicio. Aquí é a zona do inicio. O sea que puden... Vale, entendo que antes había mellor aquí niveles que non estaban accesibles. Vamos a ir aquí. Como vedes, ainda me perdo co tema do ascensor e maravilla. Vale, esta zona parece que non é nova, pero sí que o é. Sí que o é, porque aínda que aquí aparece como unha zona semi explorada, está todo con interrogantes. Containment sector. Panopticon. Panóptico. Altered items. Maximum security prison. Dangerous. Esas palabras clave, ¿verdad? Ya estamos con punto GIS. Aumento de tiro na cabeza, mellor ese interesa. Ainda co das modificacións das armas ainda non entendo moi ben como va. Isto de que este todo tan oscuro. Reminder. This week, any documents that suddenly appear pink, light red, or any shade in between must be incinerated immediately. Failure to do so will result in termination and possible bodily harm. Thank you for your attention. Sí, hai veces que o problema é o que ten comentado aí brasileiro, que se escoita en español polo tema de que vai ca localización donde teña o xogo ou o sistema. Non sei en inglés se sonan tan horrible, pero sí, é unha rayada mental que flipas. Supoño que tamén é parte do rollo do xogo, non? Pero... En fin. Vedes, agora os textos al menos non se buguean, ves que se carga todo. Eu creo que é o problema do DirectX 12. De feito, vin que cando estás nesa selección che pon que a comunidade recomenda o 11 ou algo así. Me lembro de ler. Vale, enemigos. Nivel 4, señores. E a puntería teño no culo. Fuck me. Dando misiles, en serio. Nivel 4. É que non sei se eran francos, pareceume ler francos ou verlles uns rifles, pero ese lanzou un misil, non?
É que o problema, o sea, o que estou vendo de momento é que os enemigos polo xeral non che chegan a facer daño, pero que cando che dañan quítanche moita vida, o sea, salvo que che rocen porque che atacan desde moita distancia e non che dan de pleno. Cando che dan de pleno, quitan a mellor un tercio ou un medio da vida, sabes? O sea, que me quitan moita vida a veces de golpe. Entonces, quedas expostísimo e podes morrer. O sea, antes non morrín de milagro cando tuve un enemigo ao meu lado porque son gilipollas e non me daba de conta. Logística. Ui, aquí hai máis enemigos, confirmado. Nivel 4. A ver se xa o deixei lindo. Toma. Non sabía que collera a granada. Que os pareu. What the fuck? Van como ralentizadas as armas ás veces. Oh. Fuck me. Uf. Aquí non morrí de milagro, É que esas armas, esos misís, é como que... Non sei se che persiguen exactamente, pero é como que se xiran hacia min. O sea, van lentos, pero é como que buscan golpearche a ti directamente. Non van en línea recta. Fan un movimiento moi extraño, en geral, vamos. Por aquí hai un punto de control. Tamén me dá a sensación de que a veces os puntos de control están moi xuntos uns doutros. Dá má sensación. Non sei se é así realmente, pero... Non sei por onde seguir agora, porque esta zona é demasiado amplia. Aquí non hai nada para coller, non? Hai unha porta aquí, pero fixen a miña propia porta. Dame de beber. Non me dá de beber. Máis enemigos. Yeah. Un idiota. What the fuck? Confirmamos que saca moita vida. Confirmamos. En teoría teño a Nokuna o siguiente. Ao contrario, quero decir. Que acaba de aparecer aí? Que é eso?
cojones? Que é un primo de Flash. Unha pelota. Cojones é iso, choro? Sigue aí ou... Parece que marchou, non? Bueno, por certo, tiño puntos de habilidade e non os gastei. Non sei se... Boa idea poñer saúde, creo que non, por son 3 puntos. Vou aumentar o daño desto. E aquí outros. Lanza obxectos pesados enemigos con pouca saúde. Non sei se é unha forma de ver o daño o sea, o daño que tes actual desto, pero bueno. Serían 150 a 175 aumentado. Non sei se me estou centrando demasiado nesa habilidade, pero creo que é a que máis cunde. Conxuntos astrales. Modo... Este creo que xa o víramos, non sei. Ranura segunda... aumento de daño base. Mellorar devastadora. No, pero isto é mellorar, non é construir. Ah, isto é construir. Construir xiratoria. Pois vou no construir. Toma polo cu. Pero sigo tendo só. Isto que é ahora. Pero cal é a modo. Solo podo levar dúas. Hai que se rir. Non acabo de entender o das armas. Parece que solo podo levar dúas, non? Entonces, a que acabo de coller, como a uso? Estásme dicindo que a collín pa nada. Ten que haber un menú para collela, tío. Aquí está, vale. Vale, xiratoria. Vale, solo podes levar dúas. Así, no. Espera, quero poñer esta aquí, esta así, devastadora, xiratoria. Que semiautomática. Pensei que era unha especie de revólver, que simplemente que teña rápida cadencia de disparo respecto a estándar. Non que era unha especie de... Joder, chaval. Pero se é unha especie de ametralladora. What the fuck? Vale. Ahora entendín aquí o das modificacións. O sea, xa as teño e non as equipei porque nunca me puxen a mirar. O sea, son gilipollas.
O sea, vamos a ver. Daño dispara a cabeza 61. Pero solo puedo poner un por arma, por lo que vexo, ¿no? Aumenta o daño, aumenta de baixas o daño con pouco saúde. Ponemos este. E aquí, bueno. Que teño estas dúas que son o mismo, solamente unha dan. Estas despois non sei se as podía reciclar ou como era. Pois mira ti, tiña estas ranuras. Ahora entiendo. O sea, podo comprar construye modificación de arma ao azar. Esto non me vale a pena. Activar niveles superiores de modificacións. Nivel 2. Pitida astral. Bueno, deixámoslo así. Vale, pues algo que acabo de aprender, lo cual me ven ben para poder aproveitarme. Vale. Pase con malo deste que claro, tamén agota a munición moi rápido, pero bueno. Isto que é unha cárcere. Por aquí recibo daño, ¿no? Ou non? Non podo pasar. Fuck me. Vou ter que desbloquear aquí as chismas de alguma maneira, por lo que vexo. Hostia, papel higiénico aquí hai bastante. Aquí solo hai 2 rollos. Que pasa? Que o que se senta aquí ten cagarría. As emboscadas que che fan a veces aquí son tamén a veces un pouco a falso, pero bueno. Aquí xa estiven. Non sei. No. Fuck me, man. Como vedes, a munición foiseme. Emboscada a mala fe. Hostia. ¿Sabes?
Dígame que cando teñen pouca vida os podo agarrar. Fan a automorisión e a tomar por bo. Pitida astral. O obxecto que acabo de ler antes. Que está Nelson aí de fondo ou que? Ah, ah. Ou é a carapapa? Porque era unha risa de hombre. Estou bastante desorientada agora, por se non se nota. Security. Security, vou por aquí. Vale, vou por aquí. Vale, aquí xa estive, joder, é donde non podía pasar. Son gilipollas. ¿Por onde sigo logo? Ahora solo que xa non sei a que te refieres. Xa sei que algo que acabo de dicir, pero... Ah. Bueno, non me negarás que é fácil perderse neste xogo, sabes? Todo os edificios e todo eso está moi ben recreado. Teñen bastante nivel de detalle, pero é que é todo tan similar continuamente, mismas pasillos, escaleiras, oficinas. Despois o mapa non che axuda a nada porque non sei. Vexo ahora este bloqueo arriba, non sei se é que terei que subir terei que ir a outro piso, a mellor vin ao de abaixo de todo e aquí ainda non é. Vou mirar atrás, vou mirar unha cousa. Porque como ahora non teño marcas que me digan para onde teño que ir, aí vai o objeto comigo. Moito me mata isto. Por exemplo aquí, vamos a ver. Pasillo ascensor de... Aquí non sei se estiven realmente. Que a mellor sí, ímolo saber ahora. Ou a mellor no. Se supón que este ascensor... Sí, este é o... Sí. De feito, o curioso é que me deron o desbloqueo de nivel 3, pero que a mí me dé a o sea, que eu lembre ahora, creo que non vin portas de nivel 3. Creo que vin portas de nivel 4 e incluso de nivel 5, al menos vin unha. Vale, espera. Hai unha zona que a mellor... Ali onde está a cámara do forno, igual podo ir hacia arriba. Vamos a ir por aquí. É que o dito, eu portas de nivel 3 non me lembro de haber visto. Club do Libro López. Esto aquí, escondida a mala fe. Aumento de velocidade de disparo da xiratoria. Mira, agora aparezo aquí no sitio este famoso que antes non daba topado. Ah, aquí sí que estuvera antes de hoxe, creo. E mira ti, podeme haber... Va, da igual. Agora xa tontería darlle voltas. Esperad un momento, modificacións. Modificacións personales. Hostia puta.
Que non equipei nada desto tampouco. Vamos a ver. Temos enerxía máis 9, coste de enerxía ao lanzar, coste de enerxía... Vale, estos son de coste reducido da enerxía. Ah, pódense desmontar. E danche recursos. Interesante. Pues menos mal, porque creo que podo levar 24 como máximo. Está ben que entrar aquí. Non se poden ordenar... Sí. Ordenar por tipo. Creo que me interesa esta. Solo pode levar unha de momento, polo que vexo. Vale. Vou ir aquí un momento. A ver, aquí pode salir, como decía antes, a frase de non che va a andar todo feito, todo mascado, non sei que, pero bueno, eu que sei, podían che dar unha pista de hacia que zona teño que ir. A mellor dixeronma e non me enterei, que tamén pode ser, creo que aquí había unha porta. Sí, efectivamente. Vou a ver se dou subido, pero por aí non podo pasar. Sí. Aí non, aí xa subir outra vez, pero aí está bloqueado. O sea que por aquí non podo subir. Conversaciones de enerxía de CSM, pasillo de acceso. Creo que aí había bloqueo de nivel 4. Entonces, claro, aquí tampouco podes poñer marcas como no Hollow Knight. Chupito. Pues sinceramente non teño nin idea de a dónde ir, Sinceramente. Sinceramente non teño nin idea. Isto lembrame a cando se fixera, bueno, no seu día noticia cando salira, ou al menos eu escoitara porque estaba un pouco ao día de do que falaban dese xogo, do Metroid Dread. Falábase algunha xente que queixábase de que era un xogo no que te perdías facilmente, que non sei que, cousa que, bueno, basicamente o xogo, se non te perdías tamén non tiña moita gracia. Bueno, este é o ascensor que estaba collendo hasta agora, non? E se vou aquí, non sei se fun antes ou é unha zona que xa fun ou non. Terei que mirar todas as opcións. Vale, vale. Vale. Despois de 20 voltas e media, por fin vemos un check amarillo
E vemos un sitio onde teño que ir. Efectivamente, na piso de abaixo non era, e por eso non me deixaban avanzar, porque por aí non é. Ahora aquí aparecerán enemigos, casi seguro. Vale, polo menos ahora xa temos unha zona nova, todo desconocido aquí, pero al menos está xa descoberto. Bueno, hai unhas zonas aí á dereita que non. Aí arriba aparece aparece unha habitación dun boss. Investigación central. Hostia, xa non me acordaba do texto que che daba na cara. Welcome to the research sector of the Federal Bureau of Non sei se Control. había sempre isto I'm Dr. cando... Casper Darling, head of research. Somebody thought this video would make for great internal communications. Vale. I'm looking at you, Mr. Tomasi. So, this is where the magic happens. Anyway, I've been here for 24 years now. I've always been here. And through those years, we've made astonishing discoveries. Authored studies of grave importance. And in all this Me work, acabo de acostumbrar there's a one esto. thing we know, and that's how little we truly know. Rest assured, we're committed to keep pushing the known laws and borders of reality, and to make the Bureau proud. So, welcome. Assuming you have the necessary clearance, and do follow the safety protocols. Read the manual. Otherwise, bad things will happen. Read the fucking manual. Sector de investigación, repertorio... Welcome to the research sector of the Federal Bureau of Control. I'm Dr. Casper Darling, head of O research. sector ponche debaixo da misión. Somebody thought this video would make for great Ah, internal pois sí. communications. Parapsicoloxía. Pois a verdade é que eso foi unha mancada pola miña parte. Anyway, I've been here for 24 years now. Pero bueno, gracias polo aviso, porque a mellor eu podía darme conta hoxe como darme conta cando xa levase o 80% do xogo. Enemigos. Buscation. Hostia. Esta giratoria non me acaba de molar, A mellor hai algún enemigo que é super eficaz, pero... O a mellor consiste en ter puntería, non sei. Oh my god, fucking shit. Hostia, estou aquí exposto a que me pegue un tiraco o voador e súdame a todos, Este sí que é eficaz. ¿Me vas a esquivar los tiros? Oh my god. Shit happens to me. Oh shit. Hostia, doy unha volta. ¿Dónde vas? ¿Dónde están los que quedan? Que non os vexo. Hostia, que franco, Sí que franco, No me está dando, pero me están disparando o apuntando. Toma. Teño máis puntería lanzando pedras que disparando.
bueno, as pedras creo que tamén fan daño en área. Oh my god, un boss ou mini. Oh fuck. Hostia, acabo de disparar de ese. No me acaba de gustar, Zona donde envió se escueta o gris. Vale, parece que os maté a todos. O brasileiro está en modo dando datos. Para encontrar a zona para tens que te guiar polos carteles esos con direccións. Pero ti que xogaste só o xogo ou porque o sabes ou por intuición ou non sei, pregunto porque estou perdida a todos os niveles. Pitido astral. Nah, os sitios estos, ¿dónde está? Non hai fallo, A ver se me dou de conta aquí. ¿Dónde están as zonas? Aquí, ¿no? Pero cando apunta saleche aí á dereita en español, É verdad, para a psicología. Dime para baixo. Certo. Oh, that's right. Para psicología, sí señor. E aquí ahora está cerrado. Bueno, realmente xa é donde teño que ir polo amarillo. Isto. Non sei que son. Por aquí recibo daño. No, solo hai ruido. Que acaba de ser eso? Ah, que fan respawn as coisas estas. Os tres? Hai tres? Hai un bingo. Ah, amigo, arigato. Non sabía que era para desbloquear unha zona. Pois antes vi uns non sei se tamén servían para o mismo. Ah, mira, aquí sí que hai unha porta de nivel 3. Esperad un momento porque timbraron e non sei se porque as outras personas atenderon. Esperad un momento, Vale. Uy. She's in trouble. I need to reach her. Vale, este non sei se será unha persona que me vai atacar ou non.
Por aquí no puedo pasar, ¿no? Este que hai un ascensor á dereita. Pero por aquí non podo ir. Ves que disparan. Hostia, que me sacou. Vou morrer. Non suba nada. Non suba nada. É que estaba visto que me iban a matar. Xa sei que tiña un franco, pero que iba a facer? Se me poñía a dispararlle iban me matar os de abaixo. Quedei tan tocado. Ahora no sé dónde voy a aparecer, by the way. Buah. Ah, bueno. No sé si... No sé si me van a respawnar enemigos aquí ahora. Efectivamente. ¿En serio? Ah, podo rematalos cando teñen pouca vida agarrándos. Parece que non nos daba matado con esa pouca vida. Que cojones. Que estes enemigos non me apareceron antes. Aquí xa estamos na típica situación de... A ver, ao final expóñome eu, non? Porque son o que está streameando. Pero é a típica situación de... que sí, que cometo mancadas, pero había que ver aos demais como xogaba. Pero bueno, é o típico, non? E sobre todo cando xa vemos desde unha perspectiva en terceira persona, por decirlo así. Os francos son uns hijos de puta, Estou a punto de morrer outra vez. Mal que coño así. Ah, protegeus, cabrón. Ah, que dispara. Ah, ten autopuntado esto. Ahora meter. Por eso nunca falla. Pensé que morría. Pero bueno, esto va a nada. Ahora estou jodido. É que con esta vida, como comprenderás, ahora xa teñas de perder. Pero bueno, eranos o experto ahora a enseñar a xogar. Non sei se se recarga máis rápido esta arma, pero me dá a sensación. A dar. Como me xoguei aí, Quedame algún ou xa os matei? Hai un punto de control aquí.
esas mierdas estas. Eficacia ao lanzar. Hostia, eu pensei que tiñas que apuntar ti cara ao centro, pero que cando che sale o rollo a marca do enemigo xa che vai lanzar o objeto cara ese enemigo. Eu antes pensei que non era así. Nova alerta, executive nodos dos X. Que me sale esto. Vale. Vale, estamos acercando a un punto clave. Ah, hay aquí un punto de control. Buenísimo. Similar to an iceberg, what you see is not what you always get. Regardless, this place is vitally important to the Bureau. Most information on the astral plane is classified, but we can talk in broad strokes, keeping in mind that these are staggeringly complex systems, and simplification does them no justice. Now, the white non-space, the ever-present inverted black Atendendo aquí ao amigo. the board, all linked, intrinsically tied to the oldest house, tied to the director, the process of choosing a director, tied to all objects of power in terms of who controls them. Yes. Bueno, seguiría encantado, pero vou non deixar aquí, Sei que levo moi pouco tempo, porque o problema é que debín empezar antes hoxe, por motivos que se me saliron de control. Pois eso. Ahora que acabas de chegar, que culpa teño eu de que acabaras de chegar agora? Tamén acaba de chegar agora aí debullador, Mounolo on point. Xa nos sale aquí outra arma para construir, perforante. Esta non sei que é unha especie de ballesta, parece. Precisa disparo cargado para blindarse enemigos a calquera distancia. A ver, teño que seguir un rato, é que teño xente na casa, é máis que nada por eso. Teño xente na casa, tíos. Ou creo que teño xente na casa, non sei se marchou xa. Esperad un momento, veño ahora. Vale, amigos, vou seguir un pouco logo. Non enredes se tens que marchar, marcha, nos di. Bueno, xa o lin antes. Vale, nada, podo estar un pouco máis. Vou vos dar ese capricho hoxe porque non fixen stream en toda a semana. Entonces tampouco os vou ser... An early hypothesis was that the Bueno, non sei se me sirve de algo ver esto. But that was fast proven wrong. It's an actual place, not a construct of the mind, even though it is with our minds that we enter and experience it. But then one could argue that that's the case with all reality. We've been able to record footage of the astral plane by monitoring the brain activity of those experiencing it. That is the only concrete material that has come out of the astral plane expeditions. Apart from one shocking exception. In the astral plane footage, we're always in the vicinity of the pyramid.
we've concluded that this, not the entire plane, is what the board controls. We have glimpsed movement, native species, always in the distance, and yet contact was made. No, ya se descontroló. We don't have footage of this, a technical malfunction, but when one of our astronauts returned, a brain cloud, an astral fugue, had hitchhiked a ride in his head. It ruptured out, killing the subject in question. It's a relentless predator, pursuing thoughts, minds, lethal to those the entity feeds on. Proper containment protocols are to be observed when dealing with it. Mucho texto. Vale, vamos a ver. Se está ojizando un poco. ¿Esto qué es? ¿Qué pasa ahí? I can't believe they keep that thing here. Esa cosa. E che va sendo esa cosa? Non so che había che facergli disparare. Che había che facergli a eso? Che había che facergli? Eso mátame. Escapar. ¿Para dónde? ¿Para dónde? ¿Pa Coristanco? Vale, acabame de encerrar eu solo. Ah, tiña que encerrar eu ao chisme. Tiña que encerralo eu, non? Ao chisme, non encerrarme a mí. ¿Por dónde me vaya bien? Pero ven detrás miña ou non? Desde aquí non pasa. Mas sí, sí que ven. Bueno, ven entre comillas. Pero teño que encerralo ou non? Non entendo. No, isto persígueme incluso ainda que non me vexe. Entonces, que fago? Marchar e xa está? Pero non teño que ir a esa zona. Non me acabo de enterar de nada. Bueno, vou seguir por aquí. No, por aquí non é. A ver, parece que... Sí, por aquí podo. Vale, sí. Por aquí xa vin antes, pero creo que podo ir por aquí. Ou non. Non podo. É que por aquí non podo pasar. Teño que ir por aquí, pero aquí está bloqueado. Tamén bótase de menos unha linterna aquí, a veces. Pois eu creo que tiña que facer algo ali, pero non me quedou claro.
quedou nada claro. É que eu creo que teño que ir por aquí, porque vexo os pasillos estos. Está o chisme ese dando polo cu. Eu creo que non teño... Hai zonas para pasar por aquí. Ao final vai me acabar matando, supoño. Abrín algo novo. ¡Abre, coño! Non abre. Esa porta non abre, en serio. Non podo abrir. Entonces, que fago? Teño que activar algo. Teño que activar algo, pero non sei o que. Que me pone nervioso, basicamente, ese chisme. A ver, Jesse, non me jodas. Que non sei que teño que facer. Solo pitan os botóns. Algunhas portas abren e cerran cando tocan os botóns. Non sei se o teño que encerrar. Aquí non hai nada. Sí, pero o tipo persigue como quere. Cando chego aquí non me sigue o cabrón. Ves que cambia de sitio, non che persigue realmente. Ves, aquí queda parado. Bueno, no, estáse movendo. Bueno, movendo... Realmente non se move, está aí quieto. Eu non sei como vou encerrar, sinceramente. Lo lazo. Acábase de teletransportar. Marcho. Vou curar e intentarei de novo. Eu non sei como teño que facer porque o bicho non vai como un podría pensar. Non che persigue ao tolo, o sea, realmente cando te pos en certas zonas non che sigue. E se me acerco moito a él, sabedes o que acaba de facer. Xa, pero se estás cerca del, sabiches o que fai. Se fai a puta envolvento, hijo de puta, tío. ¡Hijo de puta!
Que non podo, non fai nada. Eu non sei se é facer eso, porque o xogo non cho deixa claro que teñas que encerralo. O sea, dacho a entender, o sea, intuyes, pero non é que o xogo cho deixe claro que teñas que encerrar. Eso, teñas que encerrar, moi intuitivo o xogo non é, O sea, cho digo ahora. É que ves, se quedar aí quieto, pero é que despois, cando vas por aquí, xa che saleu pa fora. Mira. Ves, non che dá tempo. Non dá tempo. Dios, puto xogo de merda. Eu pa mí que eso non... Ou non sei, o xogo... Non sei como ten pensado que o fagas, pero... Non axuda, No, ao final vou non deixar hoxe porque non estou centrado. Eu, de verdad... Non vexo que haxa forma de encerralo, Botón sai, pero hai algúns que non fan nada. Cando os pulsas pitan e non fan nada. Non sei que significa. Este, por exemplo, non abre. Este agora xa non me deixa nin pulsalo, de feito. Non sei se hai que activar con energía algo aquí. Mira, sí, esto. Vale. Igual ahora cerrará o... Vale, esperad. Igual vai este botón. Non vai. No, ti falabas de botón, non podes. A ver ahora. Igual teño que activar un chisme máis. Sí. Odio que se buguee a puta fulana. Ah, vale. Vale. Ahora sí, ahora queda un poco claro. A ver cómo meto dentro ahora. Vale. Ahora facer o de antes e pulsar aquel botón. Hostia, ahora móvese máis rápido, parece. Dalle rápido. Por fin, hostia. What was the Bureau doing with that thing? É que claro, están tan obcecados cos botóns que vin estes chismes e non pensei en que tiña que tiralos para un lado. Normal que me centrei, macho. Someone answer, damn it! We need backup down here. Vale, ahora está aí a Marshall. Parece que ven que é aliada de momento. Oh my god, fuck. As concentracións poden curar a todos ou outros enemigos para que o combate sea máis fácil. Hostia, pero que concentracións. Estas cousas rojas dos lados. Ou estas bolas. Ah, vale, as cousas que teñen como unha... Sí, efectivamente.
Ah, son falsos. ¿Qué hay por ahí por los chavos? Parece me ver algo. Voy a tener que acercar a ellos. Ese misil de milagro. Bueno, COD tampoco. Doble doble zapadeixo. Estilo Para ahora, cabrón. Me quedan aquí enemigos chungos. Muy expuesto aquí. Matei, ¿no? Lo que me mola es que a veces parece que usa la fuerza, tío. Esto parece medio Star Wars. Entre que hay enemigos que parecen Stormtroopers que non teñen puntería o rollo de usar como algo parecido á forza. Ah, vale, é un punto de control. A ver, é o que vos decía antes, a veces parece que están moi cerca uns outros. Ahora con Martian interponos xunto aos sensores. Bueno, a telequinesis este é o que lle chamas ti forza. Lo estoy chamando, bueno, forza, pero porque recorda a eso. Dixen que recorda a forza. Que recorda a forza. Hai que escoitar mellor. Recorda a forza de Star Wars. Recorda. Non dixen que sea forza. Pero bueno, entendemos o que queremos. Cando queremos. Lembra. Recuerda, paciencia, disciplina. Vale.
Gusano temporal, vale. Por aquí... No, por aquí voy al mismo sitio de antes, ¿no? Estoy dando vueltas como un gilipollas. Por no variar. Habla con Martian e interpone junto ao ascensor. Esto no se puede abrir. Creo que tengo que ir a donde estaba antes, ¿no? Vale, deixa de mí. Y había un... Esperad, ya sé a dónde tengo que ir, pero... Ahora estoy me perdendo. Porque son así. Tengo o síndrome de Roronoa Zoro. Tengo que ir para atrás, ¿no? Estaba indo ben. Joder, cogís la virgen, tío, qué rayadura mental. Rompe todo. Vale. Tengo que ir por aquí. Creo que es justo aquí enfrente. No, méteme por un número. Joder, estoy yendo al revés. Marshall, can you hear me? Yes, I can hear you. Who is this? My name is Jesse Faden. I'm coming to help. Faden. Hold on. I'm setting the elevator for you. We need to talk. She's got that right. Vale. More of you? Oh, yeah. Really? Really? Oh my god, fuck! Uy, que me matan. ¡Me matan! ¡Nos matan! ¡Nos pegan! Acabo de facer unha estupidez como a un tempo. Fixen a peor estupidez que podía facer, pero bueno. Colou. Enemigos e emboscadas da hostia. A ver que me ten que dicir Marshall. Vai decir que son todos uns fillos de puta. Welcome to the party, ma'am. Ah, Marshall is right down the hall. Vai ser raro ver a xente con armas que non é enemigo. A veces faise moi raro, Hostia, aquí un doulle unha volta. Boas, Faron.
Sí, home, sí. Oh, un punto de control. Oh, yeah. Hostia, un Micini. Hola, Micini. There you are. I was starting to worry. Ten canas. Congratulations on your appointment, Director Phaeton. I'm Helen Marshall, head of Bureau Operations. Zachariah's dead then, and I assume you found his gun. Just call me Jesse. Trench told me to find you. He said you could help. And he told you this through the hotline. Makes sense. None of this phases her? Really? Here's the situation. Darling created the HRAs in a lab nearby. We need more if we're gonna survive this attack. My rangers can't secure the lab alone, not against those things. We need more firepower. At least she seems to know what's going on here. She could know about Dylan. I can clear out the hiss. I'll be your firepower. That's a good answer. Is she testing me? Darling has systems in place to protect his labs. This should help you get past them. We'll talk more after you clear out the hiss. Estuvieron interrompiendo una porta e perdíme ao principio da conversación, distraíme. Sorry, but we can't risk a breach. Cago na puta. Vale, agora dime que encontro o laboratorio de Are de Darling. O de Are ainda non teño moi ben claro o que ven sendo. Ahora si vou no deixar aquí, vou no deixar porque van ser as 10 e eu mañán teño que estar a pé ás 5 e pico. Bueno, creo que este extra que vos dei non podes queixarvos. Ao final, casi 2 horas de stream. Gracias por ver este stream, vémonos no próximo. Ata logo, chao.